no xulgados ordinarios e a escasez de xulgados de violencia de xénero, que opinión lle merece e que habería que facer. E despois, nos consideramos que a maiores do problema para poñer a propia denuncia, que é un problema importante, as mulleres se atopan a posteriori con ausencia moitas veces de apoio que permita manter as denuncias. Non sei que valoración ten das medidas actuais e se considera que as medidas que se toman ou as que non se toman influen nesa retirada de denuncias que tamén se están dando. E por outra parte, remato xa para que poida o meu tempo para a explicación, referido a asistencia e axuda que reciben, como vexo que a súa asociación tamén se fai cargo de asistencia psicolóxica, que valoración fai actualmente da asistencia que reciben as mulleres? Aquí en Galicia hai un convenio co Colexio de Psicólogos e de Psicólogas que nos temos denunciado que é bastante escaso, que só dá para as primeiras consultas e que realmente logo non hai digamos, un seguimento no Servicio Público de Saúde. E unha última cousa, e xa remato, referente á formación tanto nos axentes xurídicos como nas axentes e nas forzas e corpos de seguridade, da ausencia desa formación ou da existencia, que valoración fai. Nos temos solicitado aquí en moitas ocasións que sexa de carácter obligatorio, porque creemos que non pode ser optativo, e tamén se ten pedido, pois, no caso, por exemplo, de sanitarios e sanitarias, eu son enfermeira, que teñen que son susceptibles de atender a persoas, a mulleres vítimas de violencia de xénero ou a nenos e nenas, por exemplo, nun servicio de urxencias. Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas.